Que siga luchando. Que se cuidará pronto. Pois que se alegre e que pense que todo vai salir ben e que dentro de pouco vai estar moi ben. Que si le pasa algo nosotros vamos a estar a su lado para ayudarle y mejorar su enfermedad. Eu diríalle moito ánimo, que siga luchando e que se vai curar moi pronto. Eu diríalle que luchara contra a súa enfermedad que ten e que non perdera os ánimos. Que se vai recuperar moi pronto e que todo pasa. Que se vai recuperar pronto, que é unha enfermedad máis, que se enfrenta aos seus medos e que estamos todos con ela. Pois que luche hasta que se lle pase a enfermedad. Guerreros. Fortes. Valientes. Luchadoras. Únicas. Positivas. Imparables. Sonrisa.